seremos valentes como Mohamed Ali. Chegou o momento de pasar a acción. Levamos por dentro un océano no corazón. Temos a forza, toda a forza dun país, unha voz propia, a chave para decidir. Bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras e que nos representa. Es unha bandeira pendurada dunha estrela e que nos representa. Vela ben bonita baixo o pulso das tormentas e que nos representa. Armaremos unha rede de tomiño até Burela e que nos representa. No mar e na terra por máis de 1000 primaveras e que nos representa. Somos xente boa na boca dun lobo feroz. A redención da boa e boas son as vibracións. A túa man na miña man é a forza desta unión. Trazaremos o noso plan, somos unha soa voz. Agora entramos nós, agora entramos nós, agora entramos nós. You my brothers, you my sisters, non sigades tristes, non medra a erva onde pisa o rei, seremos quen quixermos ser. O pobo é quen máis ordena, ordena. Nacemos baixo unha estrela vermella como o corazón. O pobo é quen máis ordena para mudar a situación. O pobo é quen máis ordena. O pobo é quen máis
ordena. Non temos medo a novas leis, que ardo o ceu se ten que arder. Non son ti, non son eu, seremos quen quixermos ser. O pobo é quen máis ordena. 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 Ti que vas coa túa bicicleta pendurada dunha orella por camiños aínda sen pisar. Ti que ves que o raio da hipoteca non se paga coa colleita que estragou o frío da mañá. Ti que lees xornais na biblioteca nos que ocultan toda a información secreta e incendian o verán. Ti que faz debaixo da careta que sacas cando ves de traballar e xa non tes un can. Abre a xanela da ilusión, segue as estrelas máis almas, un firmamento de razón, que un rumbo novo. Bo día, moitas grazas a todas e a todos pola vosa presenza. E moitas grazas á Dirección Nacional do BNG por escoller a Coruña para este acto de inicio do curso político 2021-2022. A Coruña, a cidade na que naceu o BNG. En 2022, precisamente, fanse 40 anos da súa fundación. A Coruña, a cidade na que tivo lugar en 2016 a nosa 10ª Asamblea Nacional, na que Ana Pontón foi eleita candidata a presidencia da Xunta e portavoz nacional do BNG. Iniciamos un novo curso político no que o BNG ten o reto de seguir ensanchando a súa base social. Nos concellos comeza a segunda metade do mandato. As eleccións municipais de 2023 albíscanse xa no horizonte. Unhas eleccións que son unha grande oportunidade para ensanchar esa base social reforzando a presenza do BNG. Por iso, permitídeme que centre a miña intervención en facer balanzo dos 2 anos de mandato e nos retos que temos por diante. Na Coruña, o BNG ten unha concelleira e un concelleiro. Pero en moitos asuntos, o BNG é a forza que ten a iniciativa e marca a dinámica na política municipal. Marcamos a dinámica cando conseguimos que se aprobase por unanimidade emprender accións legais contra os Franco para recuperar a Casa Cornide, do mesmo xeito que o traballo do nacionalismo galego foi decisivo para que se nos devolvese o Pazo de Meirás. Tivemos a iniciativa cando conseguimos que a Coruña, a cidade que viu nacer as Irmandades da Fala e a Academia Galega, teña por fin unha ordenanza para normalizar o uso do galego. Por moito que saibamos que esa ordenanza ten que ir acompañada dun impulso político real para acadar a plena normalización do noso idioma. Unha vontade e un impulso necesario tamén para desenvolver o enorme potencial desta cidade no eido da cultura. Marcamos a dinámica cando incluímos na xenda municipal a aposta por construir unha cidade
a medida das persoas, humanizando e democratizando o espazo público, por moito que saibamos que non abonda con actuacións puntuais e illadas. É necesario que estean incardinadas nun modelo integral de cidade na que os barrios tamén teñen que ser protagonistas. Marcamos a dinámica cando denunciamos a parálise no proceso de creación da área metropolitana, obrigando a uns e a outros a ter que reasir. Ou cando conseguimos incluir na xenda municipal a revitalización do noso pequeno comercio a través da creación dunha bolsa de locais comerciais. Tivemos a iniciativa cando, para facer fronte ás dificultades de acceso á vivenda, acadamos o compromiso de poñer en marcha unha bolsa de vivendas en aluguer ou de negociar coa Sareb para que ceda ao Concello os seus inmóveis para ofertalos como vivenda social. E témola tamén cando decimos que os terreos do Porto xa son públicos e non se nos pode volver a pagar polo que é noso. Marcamos a iniciativa cando facemos bandeira da defensa do común. Na Coruña, como vos decía, somos, de momento, unha concelleira e un concelleiro, pero a dinámica marcada polo BNG obrigou a uns e a outros a rectificar. O PSOE a negociar os orzamentos, despois da súa negativa a facelo neste exercicio, e outros abandonando actitudes que facían difícil chegar a acordos. En definitiva, prevaleceu a liña que sempre defendeu o BNG, combinar o exercicio de labor de crítica e fiscalización que corresponde á oposición coa formulación de propostas e a disposición de chegar a acordos si son bons para a cidade e para a maioría social. Exercemos a oposición cunha actitude positiva e propositiva os trazos do BNG que premiou a sociedade galega nas pasadas eleccións autonómicas. Por iso, o noso reto para 2023 é ser a alternativa. A nosa vocación é construir unha alternativa que dote dun impulso verdadeiramente transformador ás políticas municipais. Pero permitídeme, aproveitando a presencia neste acto de Ana Pontón, que antes de dar paso a Mercedes Queixas, remate cunha reflexión. Coñezo dende hai moito tempo a Ana e fágovos unha confesión, aínda que creo que no sustancial, e non sei se logo me vai correxir, sempre concordamos e creo que sempre nos levamos ben, tamén en ocasións tivemos as nosas diferenzas. Posiblemente por culpa miña, por moito que aparente, polo menos eso é o que me din, ser unha persoa serea e reflexiva. Os que me coñecen saben que son nervoso, emocional e tamén teño as miñas teimas e obsesións. Dito sen tanta finura, ás veces hai que darme de comer aparte, vos lo confeso. E ás veces tocoume, por sentido do deber, asumir responsabilidades que, sinceramente, eu non ambicionaba. E que, ademais, naquel momento, sabía que eran un marrón. E sentín tamén, ás veces, o peso e a soedade que conlevaba a asunción desas responsabilidades, por moito que me soubese respaldado. Para min, as cualidades de liderado de Ana non foron unha sorpresa. Coñecía de sobra as súas capacidades. Ana foi capaz de conseguir que moitas persoas resintonizasen de novo co BNG e que outras moitas empezasen a ollar por primeira vez cara ao BNG. Fixo, ademais, sen renunciar en ningún momento aos principios que inspiran o BNG nin os obxectivos que perseguimos, achegando un discurso sereo e apegado á realidade, un discurso positivo e ilusionante, empático e inclusivo. Respecto, como non podía ser doutro xeito, que se tome un tempo para reflexionar. É unha decisión honesta e xenerosa. Pero coas eleccións autonómicas de 2020 iniciouse un novo ciclo
que situou no BNG a responsabilidade de construir a alternativa de goberno para impulsar o cambio que este país necesita. E non me cabe a máis mínima dúbida que a persoa máis válida para liderar o proxecto que consolide o BNG como un actor político decisivo no noso país e para impulsar dende a presidencia da Xunta de Galiza, dende a presidencia do goberno, o cambio que este país necesita, ten un nome. Chámase Ana Pontón. Pero antes de dar paso a Ana, permitídeme que vos deixe con outra persoa que achega, como Ana, coherencia e compromiso e tamén serenidade, empatía, intelixencia e ilusión. Chámase Mercedes Queixas. Con ela vos deixo. Moito ben. Moi bo día, compañeiros e compañeiras, caras amigas e amigos. Permitídeme que partille convosco hoxe un exercicio de sinceridade neste acto de apertura do novo curso político que debullará as claves do traballo político que en absoluto, asegurovos, se viu interrompido neste verán en que o BNG non descansou no traballo ao pé da realidade social tal e como demanda este tempo difícil en que continuamos inmersas. Mais a sinceridade, evidentemente, non é recoñecer algo que é ben notorio e coñecido no BNG, como é a capacidade de traballo colectivo da nosa organización. A verdadeira razón esta que nos trouxo até aquí, até o momento de maior alento e apoio social, así como tamén de representación institucional. A sinceridade ven de partillar convosco o balance persoal deste primeiro ano de legislatura. Non foi este o primeiro mellor ano de estrea para aprender a representar como merece o pobo galego e tamén como precisa a nosa gran e complexa área comarcal, ademais de ser portavoz de cultura e lingua, a estrutura, o alicerce, a columna vertebral dunha sociedade cohesionada. Non foi este o ano que permitise e favorecese a sempre necesaria e imprescindível relación interpersoal. A pandemia privounos con obrigada distancia de olladas cómplices, de sorrisos sempre tapados en tapabicos, da autocensura mesmo para nos reforzar cun sempre preciso abrazo cando cada paso, cada palabra e tamén cada xesto conta. A desatención do ensino e da sanidade pública na comarca. A reclamación do dereito á mobilidade intercomarcal en transporte público. A defensa dos mariscadores e das mariscadoras da Ría do Burgo. A denuncia do desmantelamento industrial representado na loita de Albibérica ou no deslocamento dos postos de traballo de Naturi na nosa cidade. O novo espolio eléctrico que fende a escasa terra liberada da agresión industrial en Arteixo ou a reserva natural do Monte do Gato. O acordo unánime para declarar Vic a Casa Cornide. A demanda dun plan estratégico para o Porto da Coruña que comece efectivamente pola condonación da débeda en igualdade de condicións que aconteceu en Valencia. A reclamación da protección urxente do Parque do Pasatempo ou do Museo Carlos Maside. Ou o impulso do CEGAI como corresponde ao que é a nosa Filmoteca Nacional con sede nesta cidade. Son algunhas das iniciativas defendidas, entre outras moitas rexistradas, que un funcionamento encorsetado, limitador e controlado por unha maioría absoluta soballadora do Partido Popular impediu canalizar como é debido en tempo e forma. Con todo, teño que dicir que este ano vivido entre sucesivas e incertas vagas de pandemia foi o mellor ano para algo moi importante, para reconfirmar
que somos moitas e que cada vez somos máis as que partillamos a necesidade de reescribir outro relato alternativo para unha Galiza sen límites e co BNG como facho principal. Foi o mellor ano para reaprender a innovar fórmulas que nos convoquen e que nos unan, para afirmar que non nos conformamos con este presente extenuante, nin renunciamos a nada cara ao futuro. Foi este o mellor ano para sumar apoios e para tecer redes de afectos, porque neles, no pouso dos afectos, reside o gran poder imparável do pobo galego. Tamén foi, certo é, o ano máis difícil e delicado para verificar que as políticas do Partido Popular, frías, distantes e tamén hai que dicilo, inhumanas, non mudan nin cando a sociedade está no momento máis vulnerável, cando máis necesita un goberno ao seu carón. Neste primeiro ano de legislatura, no BNG traballamos arreo na defensa do país, na defensa do noso, das nosas, nun tempo de pandemia no que evidenciamos que o Partido Popular de Feijóo se limitou primeiro a improvisar e logo a culpar, a acusar a outros do que era o seu fracaso na súa xestión. Lembrades que primeiro os culpáveis eran os sanitarios, logo o profesorado, os equipos directivos, a hostalería, o ocio nocturno, a cultura, a mocidade, a cidadanía en xeral, Madrid, Pedro Sánchez, Portugal incluso. Poñede en Google Feijóo culpa e veredes a restra de entradas autoexculpatorias que podedes atopar. Esa Galicia, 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 da que se serviu Feijóo para disfrazarse de galego en campaña electoral, ficou reducida a un frío lema convertido nunha tripla negación de Galiza. A Galiza desolada ante a xestión inhumana da sanidade e das residencias de maiores entregadas á xestión privada como un vulgar mercado. A Galiza aldraxada, á cabeza hoxe en día do Estado en quilómetros de peaxe. A Galiza expoliada, cedendo á cobiza devoradora das empresas eólicas que teiman de novo en converter o noso país en terra de sacrificio. Sementa ventos e colleita portas xiratorias. Reflexionou gráficamente estes días Xaquín Marín a través do seu sempre intelixente e oportuno personaxe Isolino. A nosa terra é nosa, a nosa auga é nosa e o noso vento é noso, dicimos nós no BNG. E aínda dicimos máis, o noso patrimonio, a nosa cultura, a nosa lingua tamén son nosos, alimentan a nosa autoestima e temos todo o dereito a coidalos e a reclamar podermos vivir neles. 3 alicerces identitarios: patrimonio, material e inmaterial, cultura e lingua, que o Partido Popular da Factoría Feijóo converteu en obxectivos a bater a través das súas políticas negacionistas. E contra o seu negacionismo, a nosa autoafirmación para facer valer Galiza. O patrimonio galego segue a medrar continuamente na lista vermella polo abandono da súa conservación, mesmo en monumentos declarados BIC. A cultura é un simple apéndice turístico e sen proxecto cultural propio. O decreto da vergoña conseguiu 10 anos despois o seu obxectivo: impedir que a mocidade galega aprenda o galego na escola e sinta a confianza necesaria para desenvolver o seu uso social, falseando e incumprindo dende o goberno a Lei de Normalización Lingüística. Queremos soñar e queremos construir o noso futuro desde as nosas raíces, porque nelas somos semente de vencer. O nacionalismo é sempre un amor expansivo e creador, como todos os amores. Estas son palabras e definición de Lois Peña Novo, o primeiro concelleiro nacionalista que nos representou no Concello da Coruña para abrir as contras a un tempo novo. Con el, o galego entrou por primeira vez no Salón de Plenos e tamén con el e canda el a bandeira galega ondeou por primeira vez nun edificio institucional, no noso Concello. A memoria
está a nos lembrar que as nacionalistas sempre traballamos no inconformismo e na acción propositiva para facer avanzar e transformar Galiza, sen máis dependencia que a forza imparável do pobo galego. Hoxe, este BNG, que tamén medra, expansivo e creador, representa para cada vez máis galegas e galegos esa forza política alternativa, que camiña con voz propia sempre ao carón da nosa xente. Un proxecto imbricado na realidade propia do país e que conta con forza, con ilusión e coa esperanza do pobo. Eu pídovos que sigamos aplicando unha das múltiples ensinanzas desta pandemia. Pídovos que nos miremos aos ollos, que vos miredes sempre aos ollos, porque cando nos miramos aos ollos sabemos que tecemos redes e que xuntas multiplicamos o amor por Galiza. Por iso, agora para finalizar, tamén vos pido que miredes aos ollos de quen vos vai falar agora. Eles falan de proxecto de país, de amor expansivo e creador. Representan a ilusión dunha mirada de futuro, honesta, a esperanza dun sorriso sincero, a capacidade de traballo múltiple e intelixente, a experiencia acumulada, a man honesta que sempre agarda para volver a dar, a escoita atenta, a sororidade compartida, a simpatía próxima, a capacidade de emocionar e, sobre todo, de emocionarse con todo o pobo. Porque os ollos de Ana Pontón, sementadora de esperanzas, levan Galiza na cabeza e no corazón. Xa o escribiu nun fermoso verso Paco Souto, noso compañeiro. Era Galiza un país en paxes na cabeza das mulleres. Con Bosco, unha das nosas grandes, nosa portavoz nacional, a sempre compañeira Ana Pontón. Gracias. Moitas grazas, de verdade, de corazón. Vou seguir o guión, porque sempre é o mellor que podemos facer nestes momentos nos que tamén, bueno, conseguides emocionar, non? Moitísimas grazas de todo corazón. Eu hoxe quería empezar dicíndovos que hai momentos na historia que son momentos importantes que concitan grandes cambios e grandes transformacións e que o mundo e, por suposto, Galiza está vivindo un deses momentos. Este un tempo de mudanzas, de desafíos que foron acelerados por esta crise sanitaria, pero que é moito máis que unha crise sanitaria, é unha crise social, é unha crise política que nos está indicando que hai un camiño que percorrer. Porque o certo é que moitos dos problemas e dos desafíos que tiñamos xa estaban aí. Xa estaba aí a crise social, o incremento das desigualdades, a emerxencia ambiental e a crise do clima, e o que vivimos agora foi unha especie de acelerador que fixo máis evidentes e máis acuciantes desafíos. E é importante tamén que estemos alerta, porque a historia dinos que en momentos como estes hai quen únicamente o que busca é facer máis e máis negocio. Neste sistema capitalista, as crises acaban servindo precisamente para iso, para lograr maiores cotas de concentración da riqueza e maior centralización da toma de decisións. E isto é unha ameaza para a democracia e para a xustiza social. E non podemos perder de vista que neste momento non se trata de volver á bella normalidade, trátase de aprender realmente as leccións desta crise e de poñer en marcha un novo proxecto transformador.
E neste momento, que é un momento importante, os galegos e galegas, Galiza xógase moito. Estámonos xogando a recuperación económica, estámonos xogando os servizos públicos, estámonos xogando enfrentar a crise ambiental. Xogámonos ser un país cunha industria sostíbel que produza aquí para o mundo. Xogámonos ser referentes na ciencia e na investigación. Xogámonos que os mozos e mozas non teñan que volver coller as maletas. Xogámonos avanzar sin renunciar ao que somos, co orgullo de ter unha lingua propia que nos abre as portas a millóns de persoas no mundo. E nós temos a certeza, desde o BNG, que a única maneira de gañar é confiando en Galiza, nas nosas propias forzas e potencialidades, con solucións propias, pensadas desde aquí e para aquí, e con criterios de equidade e xustiza social. E a obriga do BNG, eu creo que esta é unha obriga ética e política, é estar á altura deste momento tan importante. E hai que sentar bases sólidas para que realmente non perdamos o tren, para que este sexa o curso da recuperación económica e social e tamén da recuperación anímica de Galiza. E quero deixar unha mensaxe moi clara. Neste reto, os galegos e galegas van ter o BNG de aliado. A nosa prioridade vai ser impulsar a recuperación e a ese obxectivo imos dedicar todos os esforzos con propostas e traballo viable, solvente e o servizo do país. É unha obriga ética e moral, pero tamén unha débeda que temos despois destos meses tan duro. Debémosllos a todas as persoas que perderon a súa vida por causa da COVID e que temos que lembrar sempre. Debémoslo tamén a todas as persoas que perderon os seus empregos, que siguen nun ERTE ou que tiveron que pechar definitivamente uns negocios que ergueran con moito sacrificio. Debémoslo a todas, e que non digo todas, quero decir todas, porque foron maioritariamente mulleres, as que estiveron ao pé do canón para que todo funcionara nos meses máis duros da pandemia. E debémoslo tamén ás traballadoras e traballadores dos servizos públicos, desde o profesorado até o personal das residencias que viviu un inferno e, como non, o personal sanitario que chega aquí esgotado despois de 12 anos de recortes, pero tamén vendo o maltrato que sigue sometendo o personal sanitario o actual Xunta do Partido Popular. Dixemos desde o primeiro momento que xestionar unha pandemia non era unha situación fácil para ningún goberno. E é evidente que durante todos estes meses o BNG puxo por diante os intereses da sociedade galega e tivemos sempre vontade de colaboración e de diálogo polo ben do país. Sin embargo, o que nos topamos do outro lado foi un goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza que actuou con soberbia, con falta de diálogo e, co máis peligroso de todo, un goberno que improvisa, que minte e que, cando hai un problema, non está buscando solucións, sino que está buscando culpables. Esta é, desde logo, a especialidade do señor Feijóo, botar balóns fora. Eu non sei se vos lembrades, eu desde logo sí, cando estábamos nos primeiros meses da pandemia, ao señor Feijóo que tiña recetas e solucións para todo desde a TVG. Nese momento non tiña competencias, pero decía que tiña solucións máxicas para todos os problemas. Como cambiou o conto? Porque agora non vemos as solucións de Feijóo. O único que vemos é a un presidente que non lle importa atacar os profesionais, atacar a mocidade, atacar a cidadanía galega con tal de non asumir a súa responsabilidade. E é unha falta de respeto e, sobre todo, unha temeridade porque temos que xestionar unha situación moi importante. Vimos como, en canto recuperou as súas competencias, víanse as costuras do seu goberno e tamén a incompetencia. E hoxe temos
un goberno que leva 14 meses de improvisación e improvisación. E non podemos cambiar o pasado, pero é que nos preocupa que a improvisación poda ser a marca de identidade cando nos estamos xogando o futuro do país. E cando nos xogamos o futuro de Galiza, cando nos xogamos o futuro das próximas décadas, non se pode nin improvisar nin utilizar o noso país como refén da estrategia partidista do Partido Popular. Estámonos xogando o futuro dos galegos e das galegas de hoxe, como será o país dentro das próximas décadas. E para este reto necesitábamos un goberno que tivera como obsesión que Galiza tivera un plan de futuro e que recibíramos até o último euro que nos corresponde para poder enfrentar a recuperación. Sin embargo, a única obsesión do señor Feijóo é poñer Galiza ao servizo da estrategia de Pablo Casado, pensando que canto peor para Galiza, mellor para o PP. Pedímoslle a Feijóo que rectifique esta tremenda irresponsabilidade porque Galiza non pode estar secuestrada pola estrategia partidista do Partido Popular en Madrid. E os galegos e galegas poden ter a seguridade que desde o BNG imos seguir traballando con sentido de país, con altura de miras e imos poñer Galiza por diante. E poñer Galiza por diante significa reclamar que desos fondos de recuperación temos que aspirar a que 12.600 millóns de euros cheguen ao noso país para transformar a economía, para reforzar os servizos públicos, para enfrentar o cambio climático ou para evitar que unha nova xeración de galegos e galegas teña que emigrar. E sabemos que para conseguir eso hai que pelear e defender Galiza, pero tamén hai que ter unha idea clara de a quen queremos beneficiar. E moito nos tememos que se está construindo unha gran fraude á sociedade, porque se esos recursos van a servir para que 4 ou 5 multinacionais sigan facendo caixa, estaremos vendo como se perde unha oportunidade de ouro. E non podemos permitir esta nova estafa á sociedade galega. Xa nos estafaron en 2009 salvando a banca e agora queren volvernos estafar salvando as multinacionais e non lle lo podemos permitir. Galiza tamén se xoga moito no debate sobre un novo modelo de financiamento autonómico. Temos un modelo caducado desde 2014 e onde vemos como o Partido Popular non moveu ni un só dedo para cambiálo. Este modelo, que hai que lembrar que foi asinado polo puño e letra do señor Feijóo, é un modelo discriminatorio para Galiza por 3 razóns. A primeira é porque, frente a esa idea de que vivimos da solidaridade do Estado, o certo é que Galiza aporta máis ao Estado do que recibe. Segundo os datos da última liquidación tributaria, que a de 2018, o Estado recaudou en Galiza máis de 13.000 millóns de euros. A cambio, ese ano recibimos do Estado 8.158 millóns. É moi fácil facer unha resta para ver que o Estado se queda con 4.000 millóns de euros que serían vitais para poder poñer en marcha o cambio que necesita este país. Pero é que, en segundo lugar, este sistema foi peor que o anterior. E o que vimos é como nestos 12 anos Galiza, con ese sistema de financiamento, deixou de recibir máis de 9.000 millóns de euros. E o terceiro problema é unha cuestión central. Todos e todas pensemos quen queremos que administre os nosos recursos. Se cada unha de nós, o salario que recibimos cada ano, lle damos ao noso veciño e el reparte, seguramente non o vai facer cos mismos criterios que faríamos nós. Por lo tanto, necesitamos que a chave dos cartos dos galegos e das galegas estea en Galiza para decidir en función dos intereses deste país, porque quen parte e reparte sempre se queda coa mellor parte. Pero temos a un non presidente da Xunta
que en vez de preocuparse por estos asuntos que son os centrais, pois anda a outras cousas, que a min, polo menos, sorpréndenme moitísimo, non? Sigue o señor Feijóo, fixo no mes de xullo, volveu repetilo agora, dicíndonos esa brincadeira, no, de que lle vai baixar os impostos aos ricos porque así se recauda máis. Sabedes de onde ven esta teoría? Ven do economista de cabeceira de Donald Trump, non de Artur Laffer, imaginádevos. Bueno, pois, sí, Feijóo quere aplicar en Galiza receitas que xa fixo no seu momento Donald Trump, que fixo Reagan, e que o único que provocaron foi que medrara como a espuma o déficit fiscal de Estados Unidos. E, desde logo, todo isto é moito máis demoledor cando vemos ao propio Biden, que, en fin, non é un esquerdoso que nos poda asustar, a OCDE, dicíndonos que neste momento os ricos teñen que pagar o que lle corresponde e que teñen que pagar os impostos que sexan máis xustos, porque é certo que hai unha fiscalidade que os benefician. Pois ben, cando a OCDE e o propio Biden queren que os ricos paguen máis impostos, temos a Feijóo facendo do último moicano de Donald Trump. Vaya papelón o do señor Feijóo. Pero pode ser ese trampismo sen Trump o que o leva tamén a abrazarse o sector eléctrico. E aquí a veces é moito mellor que as imaxes falen antes que as palabras. Non sei se vedes esta foto. Esta foto é a dun Feijóo abrazando entusiastamente o presidente de Iberdrola. Esta foto explica moitas cousas. Seguramente explica por que o señor Feijóo mirou para outro lado mentres Iberdrola baixaba e deixaba sin auga os encoros deste país para facer cartos nun atentado medioambiental que teñen que explicar. Esta foto tamén seguramente explica por que queren poñer en marcha un bun eólico depredador que é unha bomba para o noso medio rural. Esta foto tamén explica esa nova estafa a este país. E esta foto tamén explica por que Feijóo veta unha tarifa eléctrica galega, porque está defendendo os intereses do señor Galán e non os intereses deste país e que se nos compense por ser unha zona altamente productora. Pero claro, tampouco vamos a caer no simplismo, esta foto non o explica todo. Por exemplo, esta foto non explica que cando estamos vendo como a estafa da luz cada vez é máis estafa, temos a un goberno progresista que non move un dedo para acabar con unha estafa á cidadanía deste país. Esa foto non o explica. Sabedes o que explica esa inacción? Pois esa inacción explícase por esas portas xiratorias polas que entran Felipe González e tantos ministros e exministras que acaban sentados nun consello de administración. E, desde logo, se lles pagan un sueldazo, non é por ser expertos do sector eléctrico, sino porque estaban pagando favores do que facían no consello de administración. Pois ben, hai que poñer punto e final a esta estafa. Xa está ben de que haxa grandes empresas forrándose, explotando os nosos recursos, explotando uns salarios que cada vez chegan a menos e que os gobernos non pensen nesa maioría social. E hoxe desde aquí o BNG volve dicilo con claridade. Hai alternativas para baixar a tarifa da luz, claro que sí, unha tarifa eléctrica galega, que poñamos a enerxía como un ben público, que creemos un operador público de enerxía, porque na Unión Europea claro que existen empresas públicas, que lle pregunten ás Pontes, que a pechou Enel, que é unha empresa pública italiana. E neste país claro que se poden acabar, e claro que se pode acabar un novo marco legal que acabe cos beneficios caídos do ceo e cas portas xiratorias. E, sobre todo, neste país temos que defender
que temos dereito a que a electricidade se use para que haxa unha riqueza colectiva. E quero volver a enviar a nosa solidaridade aos traballadores e traballadoras de Alibérica e de Alcoa, que tamén teñen esos postos de traballo pendente dun fío polos custes da electricidade, e é un auténtico despropósito. Temos que poñer en marcha un cambio e, desde logo, ese cambio pasa por frear os abusos das eléctricas e o espolio enerxético deste país. E hai que plantar cara e denunciar e decir que xa está ben de estafar a xente usando o Boletín Oficial do Estado e o Diario Oficial de Galiza. E ese é o cambio que representa o BNG. E dicímolo con toda franqueza, o goberno de Pedro Sánchez ten un aliado no BNG si quere cambiar a estafa da luz e tamén si quere poñer en marcha un trato xusto con Galiza. Nós temos sempre a man tendida para defender os intereses dos galegos e das galegas. E cando temos a oportunidade, demostramos que podemos cambiar o guión de Galiza no Estado. Ou alguén pensa que a rebaixa da AP9 caeu do ceo. É o froito da negociación do acordo de investidura co BNG, por moito que algúns o queiran tapar. Evidentemente, cun só deputado en Madrid, aínda que o faga moi ben como é Néstor Rego, non somos capaces de solucionar todos os problemas, pero sí podemos cambiar os próximos orzamentos do Estado. E pedímoslle ao señor Sánchez que non repita a discriminación do ano pasado. Aquí ten a man tendida do BNG para que haxa investimentos e solucións para os galegos e as galegas, para resenerar as rías, para mellorar o ferrocarril, para seguir acabando con esa estafa da AP9 ou darlle solucións aos problemas da industria. Esa é a razón de ser e a maneira que temos de entender a nosa presenza nas institucións. Como vedes, temos moitos retos, espero que collerades moitas forzas no verán e que veñades con toda a disposición de traballar para impulsar unha reactivación económica que signifique un cambio e unha oportunidade para Galiza, na defensa da sanidade pública, en frear a estafa legalizada da factura da luz ou seguir poñendo por diante os intereses de Galiza ante o Estado. Vai a ser moito traballo e, polo tanto, vai a ser un curso político que vai a exixir toda a nosa intelixencia, compromiso e dedicación. Leamos tamén un ano onde non só nos confinamos como persoas, tamén tivemos moi limitada a nosa actividade como organización e este tamén é o curso político no que debemos volver a retomar a normalidade que podamos no traballo orgánico do BNG. Sobre todo tendo en conta que temos un reto que é da máxima importancia, como é a celebración desta 17ª Asamblea Nacional da nosa organización. Con esta asamblea remata un ciclo político do BNG que vai desde o ano 2016 até hoxe, e un ciclo que pasou da resistencia á reorganización, á consolidación e que rematou con ese impulso que nos deron os galegos e as galegas para situarnos como segunda forza e alternativa real frente ao goberno do PP. Conseguimos avanzar e hoxe temos seguramente o BNG máis forte da súa historia. Temos unha gran organización que medra, incorporando a moita xente nova, cunha importante presenza municipal, con gobernos que son unha referencia de transformación deste país e de honestidade, que non é pouco, e que tamén demostran o potencial de Galiza cando confiamos en nós. Somos un BNG que nestos 5 anos incrementou o seu peso no Parlamento Europeo e vexo aí a Ana Miranda, que tamén nos representa, que recuperou a presenza no Congreso. E, como decía, que nos situou como segunda forza política no Parlamento galego. E todo isto é o resultado
dun traballo intenso, dun compromiso claro e impagable da militancia e dos simpatizantes e dunha liña política que conseguiu resintonizar ou conectar con miles de galegos e galegas. Pero eu creo que o peor que podemos facer na nosa vida a nivel individual ou colectivo é caer na rutina ou no conformismo. Na anterior Asamblea Nacional nos demoslle resposta aos retos que a sociedade galega demandaba e hoxe temos un BNG que está noutro ciclo e que ten que seguir fortalecendo a organización e ensanchando a nosa base social, porque sabemos que se non ensanchamos a base social, calquer avance vai ter os pés de barro. Temos que incrementar o apoio do BNG nos próximos procesos electorais, nas eleccións municipais e tamén nas eleccións ao Parlamento do Estado, e o reto de sentar unhas bases sólidas para poder enfrentar con éxito e con garantías un obxectivo de primeira magnitude como é prepararnos para presidir a Xunta de Galiza. Estamos, polo tanto, nun momento donde temos a obriga de reflexionar para acertar e onde debemos de facer unha reflexión colectiva de calado, porque obxectivos destas características só se consiguen con unha organización que se pon a punto, que analiza o ciclo político no que estamos e que vai actuar con todas as consecuencias. Por o tanto, estamos ante unha Asamblea Nacional decisiva onde o BNG ten o inicio dun novo ciclo no que temos un reto fundamental e é que o BNG sexa o actor decisivo da política galega dos próximos anos, porque a vocación coa que nacemos non é ser eterna oposición, senón gobernar este país para darlle unha alternativa de futuro aos galegos e ás galegas. E eu teño que decirvos unha cousa, pois co corazón na man, e que se algo confío é no BNG. Confío na militancia, nos simpatizantes, nas persoas que se achegan e miran para nós, e confío pois nun BNG que demostra que non se pon límites, nun BNG que vai apostar por disputarlle a hexemonía política ao Partido Popular en Galiza. Ese é o BNG no que eu confío, que se fortalece e que parte dunha base sólida que son os nosos principios, pero tendendo a man para poder actuar na Galiza de 2021. Non podemos perder de vista que o noso obxectivo ten que ser darlle unha alternativa real ás miles de persoas que estes gobernos do Partido Popular deixan tirados e que temos que darlle unha alternativa porque levamos décadas de goberno da dereita que están facendo de Galiza un país cada vez peor, con menos xente, con máis emigración, con deterioro dos servizos públicos e sin unha expectativa de que o seu futuro pasa por Galiza. Por o tanto, son moitos retos e unha organización que os queira enfrontar con garantías non pode caer nin no conformismo, nin na autocomplacencia, nin na rutina. E estou convencida que se na anterior Asamblea respondemos aos retos que a sociedade galega demandaba, hoxe o BNG, que ten unha situación diferente e outros retos, tamén vai a estar á altura do que Galiza necesita. Sinto, desde logo, que este é un momento importante para nós e é un inmenso orgullo poder camiñar con todos e con todas vos, porque vos sodes as raíces fortes dun país que quere gañar unha nova Galiza que é o que representa o BNG. Moitísimas grazas por vir. Ai la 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 la.
non sei se volvería a nacer cando vexo a injustiza unha e outra vez, cando o xuiz vai damando poder, mellor o micro que un estrado para nos defender. Ollar o mar desde a nosa fisterra, o recurso máis distante da terra. Galiza periferia, da periferia, este é o eixo, esta é a esencia. Combatendo o alcalde acomodado, ese que ten o povo amedrentado. A súa derrota, a nosa meta, María Castaña é a referencia. De que soy